As medidas que finalmente se van a adoptar agora mesmo son as seguintes. Por unha banda, facer unha limitación de entrada e saída nos concellos que xa se comentaron con maior incidencia. Nomeadamente, nos concellos ou, en este caso, un ámbito perimetral dos concellos de Santiago a Meseteo. Isto estaba, ata de agora, estaba xa en Santiago e se estende a Meseteo. Por outra banda, poñer estas limitacións de entradas e saída aos concellos de Ferrol, Narón, Fene e Neda, de xeito tamén perimetral, insisto. Tamén poñer esta limitación de entradas e saídas nos concellos de A Coruña e Arteixo, de novo de xeito perimetral, nos concellos de Pontevedra, Pollo e Marín, no concello de Vigo e no concello de Lugo. E, ademais destas cidades que son as sete grandes, incorporar tamén limitación de entrada e saída no concello de Vimianzo, que polas súas características epidemiolóxicas pois tamén susire tomar esta medida. Ben, deste xeito, estas cidades igualan as restriccións que temos postas ahora mesmo nos concellos de Ourense e Barbadás, nos concellos de Carballiño, Irixo e Boborás e tamén en Verín, Oímbra e Vilar de Bos. Nos concellos de Santiago, Meseteo, se estende o nivel 3 que tiñamos de medidas restrictivas que xa estaban en Santiago. Por lo tanto, se estende, repito, a Meseteo e se incorporan tamén a Meseteo, como Santiago, a limitación de reunións solo a persoas convivintes. Do mesmo xeito, os concellos de Ferrol, Narón, Fene e Neda, limitados en entradas e salidas de xeito perimetral, tamén incorporan as medidas de nivel 3 e tamén coa limitación de reunións solo de convivintes. A Coruña e Arteixo teñen esa limitación de entrada e saída e, ademais de todas as de nivel 2, incorporan a limitación a reunións de solo convivintes. Do mesmo xeito Pontevedra, Pollo e Marín, do mesmo xeito Vigo e do mesmo xeito Lugo. E, en especial tamén, destacar no caso da comarca no concello de Vimianzo, que, decíamos, ten esa limitación de entrada e saída, ten restriccións de nivel 3 e tamén, no caso de Vimianzo, incorpora esas restriccións de non convivintes. Ben, repito que estas medidas vanse manter ata o vindeiro martes, que volvemos a reunir o Comité Clínico. E, por suposto, pois agradecemos o comportamento exemplar que teñen demostrado os galegos e as galegas no cumplimento destas medidas. E tamén, pois, animamos a aqueles que non o teñen cumplido e exiximos que cumplan estas medidas porque, efectivamente, son para todos e todos debemos cumplidas porque son restriccións que únicamente buscan esquivar a pandemia e, en definitiva, salvar vidas.